Vale, moi ben. Pois, efectivamente, eu son Marilu Lurigados, traballo en Grupanor Cercampo, que é unha empresa que importa e distribuye material gandeiro en España desde hai bastantes anos, e en concreto a marca Gallagher como cerca eléctrica. Desde aí, Gallagher foi a primeira empresa en Nova Zelanda que patentou un pastor eléctrico alá polo 38 do siglo pasado. Entón, bueno, pois moitas gracias a Campo Astur por invitarme a participar desta xornada. E vamos a ver, titulamos a charla como manter o voltaje na cerca eléctrica, porque digamos que se non hai voltaje non sirve de nada que sea máis alta, máis baixa, dunha maneira ou de outra. Como gandeiros de ecológico que sois, a maioría, ou creo que todos, pois a cerca eléctrica é unha ferramenta fundamental para o manexo do voso ganado, para o manexo do pasto, e, pois eso, sobre todo para vosotros, cos de ecológico, que basáis toda a produción no pasto. Entonces, a cerca eléctrica, como digo, é unha ferramenta fundamental e é moi importante que lle dediqueis conocimiento e tempo e que non pase que nos enteremos de que a cerca non funciona cando escapan as vacas. Para iso, pois, é fundamental que, de paso que facéis a rutina de ir mirar o ganado, de ir mirar os bebedeiros, se teñen auga, se non teñen auga, pois levar un medidor e comprobar se hai corriente ou non hai corriente. Porque desa maneira podemos prever e evitar que haxa ou entrada de depredadores ou salida do ganado ou descontrol dos pastos. Así vemos que se hai unha baixada dun día para outro, hai unha baixada importante no voltaxe, pois sabemos que hai unha cancela, un ferro arrimado en algún lado, un cortocircuito ou algo así. Se vemos que son baixadas graduales, pois normalmente atribuímos a maleza e esas cousas. Entonces vamos a falar un pouco dese tema. A ver se me sale aquí a seguinte diapositiva. Dai para iniciar a presentación aquí. Aquí, nisto. Aceptar, porque é que este ordenador... Vale, entonces damoslle aquí. Temos aquí o fundamento da cerca eléctrica, que ten tres partes fundamentales, que son as tres partes que hai que vigilar. O pastor, a corriente, o circuito e a volta á toma de terra. Se non hai ese contacto ca toma de terra, non hai shock, non hai calambrazo. Xa sabedes todos o que é un impulso e que se produce cando hai contacto entre o animal, entre a cerca, a través do animal para a toma de terra. As tres cousas son importantes. Non se pode dicir que unha cousa sea máis importante que a outra, pero das tres, a máis frecuente de causa de averías é a toma de terra, que tamén é, quizá, a que menos inversión precise, pero si hai que ter en conta ese tema. Entonces, como decimos as tres cousas, vamos a ver como seleccionamos o pastor, como seleccionamos o energizador, posto que hai moitos tipos de corriente, de batería, de máis potencia, de menos potencia. Entón, unha característica que debemos contemplar é a potencia, que se mide en julios, como todos sabeis moi ben. Máis potencia, menos potencia, pois según a longitud, o tipo de animales, se hai maleza, se vamos a ampliar esa cerca máis adiante, o tipo de suelo tamén, porque se é un suelo areoso ou é un suelo con moita tendencia a xeadas, pois conduce peor, temos que poñer máis potencia. Outra cousa que temos que ter en conta antes de elegir o pastor é con que o vamos a alimentar. Se podemos enchufar a corriente sempre a elección primeira, porque hai menos averías e porque por menos diñeiro tes máis potencia, digamos, e menos complexidade. E despois temos os de energía solar ou batería para zonas remotas, para zonas onde temos que mover. Eso xa, todos os de batería valen para solar. Tamén están os de pila de 9 voltios, pila desechable, para facer un terreno pequeno, unha cousa temporal, ou esas cousas. Temos en contra a tipo de cerca permanente, temporal ou portátil. Nas de temporal ou portátil sempre surge a cousa de que queremos o pastor máis grande que teñas.
Entón, o pastor máis grande que teñas nos temas de batería, pois é un pastor que requiere unha batería grande, que a consume nun momento e que requiere unha placa solar para non ter que estar cada día cargando. Estamos falando de 8 julios ou de 10 julios, consumen a batería nun momento. Entón, hai que ter en conta a relación potencia-peso para poder mover. Sempre queremos o máis grande, pero non sempre é posible. E despois outro tipo de cercas, mallas electrificables, que tamén se usan moito noutro tipo de ganadería, ou mellor na de ovino ou na de caprino, que requieren máis potencia porque teñen moitas pérdidas, máis que un conductor fijo ou un conductor de nylon. Entón, falamos aquí, dentro dos de corriente ou dentro dos pastores, por señalarvos algún con un pouco de novedades, non? Ou algún dos nosos produtos estrella. Os da serie I son pastores que nos dan información, que nos permiten monitorizar unha cerca, o sea que nosotros, ou ben no sitio onde está a cerca con esa pantalla ou no teléfono, podemos ter datos de voltaje de unha alarma de toma de terra, dunha alarma de cerca. Incluso temos aquí o que nos dan, isto podémoslo ter tamén no teléfono, vemos que ten 7.300 kilovoltios e ten un amperaje alto. Estes pastores teñen un control adaptativo, quere dicir isto que se adaptan ás necesidades da cerca, o sea, decimos que está traballando con 10 julios, pero se hai máis demanda de... porque hai un cortocircuito, porque se aumentou a cerca, é capaz de desarrollar máis, e ante un cortocircuito volve a manter o voltaje. Temos o voltaje alto, sin embargo, vemos que temos os amperios altos. Isto estaría nunha cerca fácil con 12 amperios. Pero está con 57, o sea que hai algo que está tirando del. Ao mesmo tempo, pois, podémolo ver no teléfono tamén, e estar lejos e darte que te avisen de que hai un problema. Estes pastores van desde o MBS 1000 hasta o MBS 5000. Aquí podemos incluso ten accesorios, como é o mando a distancia, como é este controlador, se temos varias parcelas conectadas ao mesmo pastor, pois con ese monitor as alarmas podenos vir decir en que parcela está, que son eses 6 cuadriños que hai aí. Incluso podemos chegar a saber onde está a avería, vale? Para facilitar, arreglar e todo iso. Tamén podemos apagalo desde o móvil ou desde o mando a distancia para poder proceder á reparación. Vale? Outro pastor que vamos a destacar como novedoso na nosa marca son os energizadores solares, que temos, creo que non hai máis marcas que teñan pastores con batería de litio. Claro, de momento están disponibles para voltajes pequenos, para potencias pequenas, hasta 0,6 julios. Pero, bueno, para esas cercas pequenas, temos ese pastor que ten placa e ten unha batería de litio que se carga moi rápido, pesa pouco, e ten unha vida útil, pois, ao mellor de 10 anos. De feito, é un pastor estanco de todo que non ven previsto para cambiar a batería. Ten un costo un pouco máis elevado con pastor de pila, pero ao final do ano, este pastor de pila gastou todas esas pilas, vale? E este é autosuficiente. Despois, en solares, pasamos, por exemplo, a este, que é de 4 julios, xa ten unha placa de 20 vatios e é así como o máis grande que temos dunha peza. Digamos, para poder levar, ben vistes aí, ese que levaba en mochila, e a xente, pois, agradece eso, aínda que pesa, pois, 14 ou 15 kilos, prefiere eso a levar a batería, a placa, a hora de cambiar. Temos aí tamén o de 2 julios, que este sí, pois, son 12 kilos e está moi ben. Vale? Outra gama que temos son os MBS, que dicimos que vale para corriente, para baterías, para solar. Pódese convertir en solar, claro, con todos os de batería. Ten de novedoso un sistema de gestión de batería, que é, aparte de que todos os de Gallagher nunca deixan que a batería se acabe, sabéis que cando unha batería toca fondo é moi difícil recuperala para que volva a facer ciclos, todos os de Gallagher non deixan que toque fondo. Ademais deso, estes modelos teñen un sistema de gestión de batería que esa batería pasa da mitad, espacía os pulsos, para que esa batería dure máis tempo e tamén te avisa con unha luz que ten aí, que, bueno, darlle este mando, indicache como está a batería. E cando está baixa, ponse en rojo sin que tú lle días a nada. Vale? E
Temos eso, posición para a red, para a batería e para solar. Na posición de solar é donde utiliza ese sistema de gestión de batería. Vamos a ver. Agora, pois, falamos do pastor, un pouco de elección do pastor. Agora vamos a diseñar ou facer o cercado. Vosotros deso sabéis, incluso máis que a min, seguramente. Podemos determinar, según as necesidades, pois a distancia entre postes, as alturas que poñamos. É moi importante colocar primeiro colocar moi ben os postes de esquina, os postes das portas e os puntos de tensión, e poñer as súas haches ou os arriostres. Os outros postes teñen menos importancia, digamos que son para soportar, pero temos que ter eses ben. Temos que colocar os aisladores de esquina, despois os postes intermedios, colocar o alambre, tensar e colocar ao final, colocar o energizador, conexións e terra. E nese momento, pois tamén medir, porque ese é o momento que poñemos o pastor, e se é pequeno, podemos poñer outro máis grande. Non? É o momento de saber se a nosa cerca requere un pastor maior ou non. Aquí temos un exemplo dunha cerca do que vos digo dos postes de tensión co seu arriostramento. Teñen que estar ben clavados, incluso hormigonados. Aquí temos os aisladores de esquina que aguantan a tensión. Vosotros sodes bastante profesionales, penso eu, da cerca eléctrica e conocéis estes aisladores, pero tú vas por aí e ves moita xente que todos os aisladores que pon son os de enroscar. Claro, o tensar aí, arráncalos. Entonces, debe de haber de todo. Aquí temos todos os fios unidos, con conexión. Aquí temos os tensores para tensar ese tensor, para tensar o fío, pode ser ese ou de outro tipo. Aquí temos outro tipo. Aquí temos o que son os postes intermedios. Ás veces eu vexo cercas por aí con unha distancia entre postes máis pequena. Aquí Gallagher sempre recomenda que se pode poñer de 8 a 10 metros, que non é unha barreira física, é unha barreira psicológica. Daí o que decíamos na primeira diapositiva, que os animales teñen que estar entrenados sempre no maior voltaje do pastor e en cercas pequenas para que leven o primeiro calambrazo e lles quede grabado. Ao non ser unha barreira física, pois podemos poñer os postes máis separados e ser desta maneira económica. Bueno, aquí despois das alturas e de todo eso é outro tema. Aquí damos 135 con unha cinta aí arriba. Despois, aisladores que todos conocemos, aisladores de enroscar, aisladores de metal, os de esquina que falábamos, aisladores separadores. Estes teñen a característica desa doble aislación, porque teñen o ferro o corazón, hasta aquí, sabes? E entonces debe de levar aí unha doble aislación para que non haxa peligro de que haxa derivacións. Estes son aisladores para as empuñaduras, para as portas, que conducen a corriente dun lado para outro, ese tamén, e as empuñaduras. Aquí quería poñer de manifesto que cando facemos unha porta sempre debemos de sacar con cable aislado por debaixo da porta a corriente, para que cando abramos esa porta ou que sea, o resto da cerca non se nos quede sin corriente. Aquí faltan que estén unidos os fios, que sempre tamén se deben unir en cada porta ou en cada desvío. Aquí é o mismo, o cable aislado por abaixo. Para iso que digamos, porque ás veces nestes, cando poñemos muelles, poñemos cable elástico, hai moitas conexións que acaban, ao mellor, corroéndose ou calquera cousa, e así aseguramos que sempre hai condución e corriente que pase por outro lado. Despois falamos aquí dos conductores, e quería... Conductores, según se acerca móvil ou tal, pois temos... Nosotros destacamos un dos nosos produtos estrella, é o cordón turbo, que é este, que ten unha conductividade moi alta, de 0,06 ohmios por metro. Iso é case tanto como o aceiro. Vedes aí o cercoval que ten 0,025. Cando que quero pasárvolo para que o vexáis por aí, a diferencia que hai entre un cordón bon, o cordón turbo, que lle veis a diferencia tamén no trenzado, este cordón ten ao mellor 3 ohmios por metro, e é un cordón bon, de 6 conductores, vale? Este é de 9, e sobre todo o trenzado.
para esta, para vosotros, ou para que facéis racionamento de pasto e recolléis o cercado e moveilo para que haxa rebrote, bueno, para non sobrepastorear todas esas cousas que sabéis, ese fío é de moita calidad para iso, ten unha garantía de 5 anos. Debemos sempre mirar a conductividade e a durabilidade. Tamén se mira a resistencia á tracción, sobre todo cando falamos de unha cerca fixa, non? De un aceiro ou dun aluminio. O aluminio conduce moi ben, pero temos o problema de que non resiste a tracción. Entón, cando tensamos, non é o esperado. Vale, despois cordón, que xa falamos, e cinta, que tamén, pois que sea boa conductora. A cinta, ao mellor, en zonas de moito aire ou de moito viento ou de neve, pois ao mellor non se debe de poñer, sobre todo as cintas gordas, para outro tipo de ganao, pois a cinta ven a mellor. Calquera delas vale que sea boa. É o que decimos, vale. Despois, como vos dicía antes, onde se perde máis cousas é nas conexións. Este dibujo gustame a min, hai unhas pezas para facer unhas pezas de metal como esa que une o fío. Esa é unha abrazadeira de línea para facer as unións de galvanizado, de aceiro, que non crea óxidos nin crea corrosión. Iso é o deseable, para unir. Pero, cando ás veces pois non o temos ou non o queremos usar e queremos unir un cordón ou unha cinta, aquí o que se pode facer como mal menor é asegurarse de que os conductores, o sea, queimar aí o nylon e asegurarse de que os conductores se unen e despois facer un nudo máis atrás para que aguante a tensión. Con isto conseguimos pois que se esa cinta ten 5 conductores, os 5 contacten. Se facemos un nudo directamente, pois ao mellor contactan 2 ou 3 ou que poida ser. Insisto en que o mellor son esas pezas. Teño aquí outras pezas que son máis lixeiras tamén para o cordón, por exemplo. Bueno, que non fai falta estas conexións. Isto é moi lixeiro e é de aluminio para conectar 2 cordóns. Apretas e non pesa nada, porque ao mellor esa para o nylon. Bueno, con isto quero dicir que hai cousas para todo, non? Hai solución para case todo. Que buscala. Ás veces. Vale. Pasamos á toma de terra, que, como decíamos, asegura que a corriente volva. Ten que facer que a terra sea o máis conductora posible, que atraiga toda esa corriente. Por iso sabemos, cando está a terra húmeda, conduce máis. No brao é cando máis problemas temos. Entonces, debemos de poñer a toma de terra, eu sempre poño que sean galvanizado. Témolas de 0,5, de 1 e de 1,7. Todos tedes varillas de galvanizado na casa. Ás veces están oxidadas e é mellor non poñer iso. Pero se tedes algo de galvanizado, pois podese poñer iso, senón cómprase. Aquí puxen 3 varillas como mínimo e unha por cada 5 julios. Parecerá vos exagerado, pero é que podemos volver ao de antes, ao de medir. Tú pos un pastor de 3 julios, de 2 julios, da distancia, da potencia que queiras, fas a túa cerca e mides con unha piqueta ou con 2 piquetas. Pos outra e volves a medir e terás máis voltaje na cerca, automáticamente. Iso sempre. Esas varillas que pos, aí que poñemos 3 como mínimo, deben de estar separadas cada 3 metros porque se trata de facer un campo que atraiga a corriente. Unidas por cable aislado, é ter moito cuidado ca corrosión nas unións. Ás veces sabemos que o cobre é moi bon conductor e recoméndase moito para as tomas de terra, pero como a maioría dos accesorios son de galvanizado, o xuntar fai ese polvillo que ao final acaba perdendo conductividade co tempo. Entonces, eu sempre trato de meter todo galvanizado. Hai que ter cuidado cas corrosións nas unións, que parecenos que está todo ben, medimos cando empezamos e ao cabo de 1 ano ou 2 anos hai que repasar eses puntos. A toma de terra ten que dar co medidor menos de 0,5 kilovoltios. Este é o medidor que despois vamos a sortear un entre vosotros. Con este medidor medimos, eu creo que xa saberéis a maioría usalo, pero se cadra non. Bueno, para medir a cerca xa sabéis, clavase a 1 metro e a cerca. E para medir a toma de terra, clávalo como a 1 metro ou medio metro e na piqueta. Ten que dar menos de 0,5. Todos os libros dicen que 0,3. Aquí en Galicia, pois tampouco deberá de ser difícil conseguir 0,3, 0,5. No sur ou no brao, pois hai dificultades.
Que podemos facer cando non chegamos a eso? En suelos arenosos, en suelos secos, pois podemos poñer unha toma de terra de bentonita, que é unha arcilla con moitos minerales, que o que fai é aumentar esa conductividade con sales. Aumenta esa conductividade. Pódense poñer unha ou varias. Unha cousa ao mellor de 60 euros que nos vai a subir moito o voltaje na cerca. Vale? Neses suelos dificultosos ou no brao, cando sea. Que máis se pode facer? Pódese, sobre todo no sur, se hai 3 conductores, pois pode un conectarse á toma de terra para que o animal choque cos dous e lle dé a corriente e ademais cree retorno. A ver se me explico. Cada X metros debemos ese cable que é negativo poñelo á terra. Vale? Para que se o animal non dá con ese negativo, ao dar na terra tamén lle dá. Tamén podemos poñer alambres a árboles. A cuestión é medir e hasta que consigamos ter o menos de 0,5 que vai en proporción co voltaje que teñamos na cerca. Pois non parar. Vale. É moi importante a toma de terra e é moi importante medir. Aí temos unha toma de terra en galvanizado ca súa abrazadera. Cando non nos dá, cando vemos que hai un problema, que hai baixo voltaje e é por culpa da toma de terra, pois e que hai varillas insuficientes, as conexións afloxaron, as varillas oxidaron, puido romper o cable, o mellor entre as varillas. E, bueno, aí está iso. A bentonita e o alambre intermedio. Vale? Despois quería falarvos un pouco do que é a cerca portátil, xa pasando a outro tema, porque me parece que vosotros, co tema de racionar os fastos, da ganadería regenerativa e todas estas cousas, sí que debíais usar moita cerca móvil. Entonces, teño aquí, non sei se oístes falar das estrellas, seguramente vistes algún vídeo por aí, ou vistes algún, ou as tedes incluso algún. A piqueta Rimpós é esta, quero dicir, é unha piqueta moi importante para cando cambiamos todos os días o alambre de sitio, porque é moi lixeira, non se enganchan unhas nas outras, como pasa, e colle o fío aí e cunha mão sola a clavas. O sea, non sei vosotros se hai algún que cambie moitas veces o fío, é importante para iso. Para vacuno, tampouco non é para outras especies. O Smartfence, que vos poñerei un vídeo, aí, ou unha foto, que é un carrete que recolle 4 fios. É bon para cabras, eu para vacas tampouco non o vexo. A espuñadura aislada e o cordón turbo. Vamos a ver se vemos algo por aquí. Non sei, vamos ben de tempo. Os carretes con estas piquetas. Aquí os carretes fijos para recoller aí, cando poñemos varios fios. E esta empuñadura aislada, que diferencia ten ca outra empuñadura que conocéis? Pois ten a diferencia de que cando soltamos, ao mellor vamos ao carrete que está ao outro lado, o sea, nun extremo. Nosotros temos a periferia cerrada, non? Con unha cerca fija. E despois vamos facendo as divisións. Nun sitio está o carrete e noutro está a empuñadura. O soltala e despois enroscar, esa empuñadura non se engancha no suelo, como pode pasar ca outra. Vale? E por outro lado, tamén, se temos aí, sabemos que aí non conduce, non lle pasa a corriente á cerca. A corriente entralle polo carrete, pola zona onde temos o carrete. E cando nos poñemos a recoller, sabemos que non nos vai a dar un corrientazo, porque do outro lado non hai, non? É a gracia que ten iso. Este é o Smartfence, que, como digo, son 4 alturas, e unha persona sola recolle e volve a soltar. Vexo moi práctico para cabras, para vacas non. Aquí temos un exemplo dos carretes cunha pica, o seu pastor, tal. Outro carrete enganchado nunha fija. Aquí están as estrellas, que non sei, aquí vexo as moi xuntas, pero é o tema de que fai como unha piqueta en terrenos, por exemplo, que non se pode clavar. Pois isto non se clava. Ten a ventaxa de que esta roseta que ten aí contacta cos cables de arriba, cas piquetas de arriba, vamos, cas varillas, cos brazos, e cos dous de abaixo non contacta, como veis aí. Entonces, os dous de abaixo non teñen corriente, os de arriba teñen corriente e é que o animal non vai a vencelas. E o alambre vai, pois, por aquí, por este fío, o conductor, que pode ser este tipo de conductor.
Entonces, unha persona sola vai andando e vai movendo todas as estrellas. Unha persona sola pode mover a cerca. Hai un vídeo aí, pero non sei se o vamos a poder ver, antes non puiden. E nada, pouco máis. Outra cousa que vos poño aquí son portas. Estas son unhas portas, digamos, de fibra, para cando tú tens que entrar e salir moitas veces co trator ou co coche non teñas que baixarte para abrir. Son portas de fibra que se abaten. Dá na roda, e abate para as entradas ou para moitos montes que hai de man común, aí polas médulas e por aí, pois tamén teñen. E isto é unha porta de abrir automáticamente. Poslle un programador e abre ela sola. Unha hora que tú determines para que cambien elas solas de finca. E aquí temos o tema dos medidores, un medidor digital que é asequible para todo o mundo, que é este, que nos mide, é nos moi útil para medir o voltaje da cerca e para medir a toma de terra. E este outro medidor que, ademais de medir, o mismo que antes, mide voltaje, mide amperios e indícanos hacia que lado está a avería. O problema ás veces nunha cerca grande é determinar pois onde está. Entón, con isto vaiche indicando e vas buscando onde está ese alambre, ese ferro que toca ou ese aislador roto. E a verdad é que isto era todo. Parecía que me apurei bastante, pero bueno, creo que fixo o seu tempo. Vale. Moitas gracias.